Bueno, Fer, parabéns por esta volta e vai a volta ao Celta, non? Un pouco valoración deste partido. Sí, no, moitas grazas. A verdade é que moi contento por volver, sobre todo por estar cos meus compañeiros e por ser adestrado polo corpo técnico. Sí, la verdade que contento polo gol, pero un pouco un sabor agridulce polo empate, pero o importante é que pasamos de ronda e creo que xogamos a volta en casa tamén, o sea que moi contento. Claro, porque para facer esta volta todavía máis redonda, marcas gol. Como viviches ese momento? Como foi ese gol? Sí, a verdad que me cae el balón no área, non sei por qué, chuto co exterior da perna, por sorte foi para dentro. E viviches esta tempada un pouco dende fora, pero valoración do Celta nestes meses de competición, tanto en UEFA como en Liga. Bueno, la verdad que os resultados xa falan por eles mismos, as clasificacións en Europa League en la Liga son moi boas e espero que este ano acabemos mellor que o anterior. Con gaña xa do próximo partido de Europa League. Sí, é de Liga, sobre todo moitas ganas de xogar en Balaídos, que a afección, aunque a deles era moi boa, se escoitaba moito tamén, pese a ser solo 1000 persoas. La verdad que estamos moi agradecidos, sobre todo eu, que me acolleron moi ben. Bueno, Borja, valoración deste partido? Pois creo que é para estar contentos ca dificultade que tiña vir hoxe aquí e xogar ca personalidade que tivemos, a pesar da dificultade do campo e do ambiente. Creo que o equipo pois deu de novo un paso adiante, volveu a xogar pois o que quere e sobre todo eso que creo que a fase de grupos demostra moito crecemento, moita ambición pola parte da plantilla, do plantel e do corpo técnico. E como viviches dende o campo ese gol de Ferai nos últimos minutos? Pois un golazo, a verdade é que disfrutamos moito de xogadores moi bons que temos aquí e a chegada de Fert pois tamén reforza esa calidade que temos, un xogador que ten moito talento para definir xogadas tanto como goleador como para asistir e estamos moi felices de telo de volta. Se pecha tamén hoxe esa primeira rolda de Europa League, como viviches ou que valoración fas desta volta do Celta a Europa League? Pois creo que positiva, obviamente cos seus momentos, cas súas situacións, pero creo que todas son para medrar, para seguir facendo forte un grupo que creo que é moi ambicioso e ten moito marxe todavía de seguir medrando, pero creo que para estar contentos, para ser positivos e agora afrontar as eliminatorias pois con toda a ilusión do mundo. Con gañas xa de esas seguintes eliminatorias ante equipos que xa coñecedes, non? O PAOK e o Lille, que valoración fas disto tamén? Sí, pois bueno, esta é das curiosidades que pasan nestas competicións. Hai moitísimos equipos, pero de novo pois nos tocan equipos que xa coñecemos, que xa nos enfrentamos. Obviamente agora pois cambia todo, pois non sei quen tocará, pero con moita ilusión de sair reforzado desos partidos e poder planificalos e plantealos pois para gañar. E por último, unha mensaxe á afección que se escoitaba moito dende o campo, non? Aínda estando nun estadio moi difícil. Sí, bueno, de novo creo que temos moitísima sorte hoxe ca dificultade que ten este ambiente, escoitámonos por moitos momentos e de novo pois moita xente desplazouse hoxe, seguro que non era fácil chegar ata aquí, así que agradecerlle moito pois o esforzo, agradecerlle que sempre están aí connosco, que os temos moi en conta, que os disfrutamos moito e que axudan moito, así que gracias de novo.